Impulsamos o plan estratégico de rehabilitación en Galicia, dotado con máis de 56 millóns de euros para os anos 2014-2016. Un plan cun doble objetivo, que Galicia siga estando a cabeza en España no que a rehabilitación de vivendas se refire e que o sector da construcción atope na rehabilitación unha vía para mellorar a súa delicada situación. Estos son...